Ola a todos. Poñede moita atención porque no programa de hoxe imos ter pelexa, que é verdad. Só que os contrincantes desta noite non usan os puños nin as espadas. As súas únicas armas son a palabra, o inxenio e a resistencia. E o resultado é sempre o mesmo, que a xente e o público desfruta escoitando as regueifas. Efectivamente, as regueifas e os regueifeiros son os protagonistas do Alalá de hoxe. E para iso viñemos ata aquí. O que, segundo algúns estudiosos, é o berce da regueifa en Galicia. É a comarca de Bergantiños. Nesta comarca, durante todo o século XX, os regueifeiros eran auténticos ídolos, aínda que a tradición é anterior. Empezou nas bodas, cando os mozos empezaban a competir a ver quen facía a copla máis inxenosa, e aquel que ganaba dábaselle un anaco de rosca ou de pan que se chamaba regueifa. Como era tan divertido, os veciños empezaron a facelo cando se xuntaban, nas mallas, nas fiadas, nos alboroques, e dai pasou a espacios públicos, ás tabernas e ás feiras. E xa a finais de século, pois a regueifa subiu aos escenarios e chegou á televisión. Esta noite imos recuperar esa divertida tradición, ademais con un combate deses que fan época, porque temos a Fermín da Feira Nova e a Guillermo da Rabadeira versus Antonio e Suso de Xornes, que son dous novos regueifeiros de Bergantiños. A cousa promete, así que, señores, imos empezar, que estes homes debecen por regueifar. Pois boas tardes a todos, veciños e forasteiros. Podedes estar contentos, están aquí os regueifeiros. Están aquí os regueifeiros, grandes a pequeniños. Somos catro que quedamos aquí en Bergantiños. Ai, aquí en Bergantiños, hai que dicir a verdad, quedamos dous regueifeiros e dous da terceira edad. Eu aquí non digo nada, non sei como vou facer, que teño aquí tres burrillos, que este é o meu parecer. Teu avó como se chamaba? Pedro. Escoitabas a... Donde regueifaba teu avó Pedro? Pois non andaba público como hoxe, había carretadas que había das casas daquela para facer obras, nas fías, comidas que facían aparte, por aí, xuntábamos todos, daquela xuntábamos nas casas, había xogar a partida toda a noite, outra vez xuntábamos para fazer un baile e veña regueifa, e así, de maneira. Pero non era pública, Pero iso quere decir que había moitos veciños que regueifaban. Sí, daquela había mulleres tamén. Mulleres? Sí, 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 Eran sí, boas sí, regueifando as sí, mulleres? Sí. Era mulleres e fama. Mulleres e homes, pero mulleres había moitas ainda. Nas fías, daquela había fías. Sí, vendelas. E mentres cantaban? Cantaban, mira. Ainda vai iso. A regueifa empezou polas fías e polos cantes dos bailes de pandereta. Dicía, unha noite me colleron nunha fía do Adolán, unha noite me colleron, outra non me collerán, Moitos chamaban desafios e mistos. As mulleres pasaban horas e horas ata conseguir sacar do liño que sementaran as mazarocas de fío para tecer. E para animar esas longas reunións, falábase, cantábase e tamén se discutía. Os veciños botábanse picadas mentras lle daban voltas ao fuso ou esfollaban o millo, ou despois da sega, ou polos camiños mentras carrexaban as pedras para facer unha casa. E para lucirse ca retranca, comezaron a facelo en verso, mediante coplas que se falaban ou se cantaban. E cando se metían con un, había que responder ao momento, improvisando e procurando facelo con máis enxeño co contrincante. De aí naceron os cantares de desafío, o parrafeo, as encholladas e a regueifa. Dese xeito o labor levábase mellor e as disputas remataban converténdose nunha festa. Pasou o tempo e comezou a regueifarse tamén nas reunións familiares, sobre todo nas bodas, onde o gañador levaba como premio un molete de pan de ovo e azucre que se chamaba precisamente regueifa. Cantábase tamén nas tabernas e nas romarías, e foi xustamente na comarca de Bergantiños onde a regueifa se converteu nun espectáculo público. Gustáballe tanto aos nenos e aos maiores que os mellores regueifeiros chegaron a ter a mesma sona que os grandes artistas da época, os que saían nos diarios. E un dos grandes regueifeiros foi este, Blanco de Muiño Seco, a quen Fermín e Guillermo consideran o seu mestre. Que tiña Blanco que non tuveran outros? Por que era o mellor? Por que? Porque era mellor porque non había cantaba. que empatar. Traballou con moitos e ningún lle pasaba diante. Non, ningún o venciu. E vos como empezastes? E nós empezamos así, por... Empezastes escoitándose a eles? Escoitándose eles e fomos copiando. Pero hai que ter cabeza tamén, ten que vir de dentro, eu digo-te a verdade.
A regueifa consiste de que Sí. a segunda palabra ten que dar que final, a copla. Sí. Son 4. Son 4 versos. Exactamente. E a segunda a ten segunda que... ten que dar que final sempre. Entón, pois, Pois eu vim Esa aquí sabía. adrede, o mundo digo que queira, tendes aquí a Guillermo, que vive na Rabadeira. aí van te estás pensando, En non? 4 palabras se compón a canción. Eso é o que te digo. Despois, E despois, que máis? Hai que ter axilidade para buscar a rima, hai que ter axilidade para contestar. E que máis? Pero é que practicarse, Que máis? Practicar, hai que Claro, practicar hai que practicar. moito. E sobre todo hai que ser atrevido para ser regueifeiro. Hai que ser Hai que ter atrevido. coraje. Hai que ter coraje. Hai que ter idea. Di non perda rubia o interés, pido yo ao Padre Eterno, regueifeiros son aquí, postes aquí a Guillermo. O punterío que sensibilidade. Contéstalle que eu non sei, Home, que- contéstalle que eu non sei. Guillermo é boa paza, que dijo o mundo que queira, para hoxe pasornes, presumir da rabadeira. Veña aquí hoxe pra Xornes, Eu estou sin voz de todo, non vos lo quero contar, que teña aquí a consogra, donde podo traballar, está viuda, todo. Non te tentará o demo, que dijo o mundo que queira, vires traballar a xones, desde lo da rabadeira. Eu traballo en moitos sitios, Ten e voz. traballo en moitos lados, porque son traballadores, non viviré equivocado. Contaba nunha ocasión o mestre Calviño, porque creo que foi o gran mestre dos regueifeiros da comarca, entre outros, que el, cando era mozo, pois, aprendeu un pouco dos homes máis vellos da taberna, entre eles seu pai, cando pois, as agochadas casi iba cada ali, e contábame que iba para o monte, poñía unha vara, enriba desa vara colocaba unha boina, e entón facía como que estaba cantando a regueifa con outro regueifeiro tal, e era a maneira que tiña de ir. Mira, cantas cousas se chegaron a facer cas varas das vacas, cas varas do gando. Por Porque as suposto. mulleres se aprendían a bailar cas varas do gando. Tamén espetábanas e bailaban. Servían po gando, servían para regueifar, E servían po un tamén montón para de regueifar, cousas. porque o Calviño dicía que colocaba a boina e poñías a regueifar con aquel home que tiña ali enfrente. E para levar unhas variadas, E que as tamén- varas do gando tamén ás veces levan unhas Tamén variadas. sirve para eso. Pois esta era a nosa escola da señorita Alicia, a A maestra. señorita Alicia empecé a escola, sí, señor. Eu algún día batín o récord, levei variada pola mañan e variada pola tarde. Bueno, esa a mí non me pagou moito ainda, pero depois No. vieron outros que sí me pagaron de caracho. Teño lle traído algunha vara porque lle facía falta. Estrenar eu mismo xa. Eso pasou moito, eu nunca lle trouxe, nunca se me ocurriu traerlle, pero teño traído. pasoulle a venderlas. Traer lle ás 9, ás 9:30 xa estaba probando. Sí. A ver se funcionaba. Se aprobaba, lle levaba, se aprobaba. Isto é Froxán, se chama Froxán de Arriba. Bueno, aquí nacín eu Eu nací un pouco máis abaixo, nací aquí xa, pero un pouco máis abaixo, Serrude. por vir tarde máis cerca da escola non aprendín máis igual, non... non máis non aprendín. Non, tiña máis cerca para, conforme se tiña a comida feita, salía xa se poñía a comer. Eu tiña que andar un pouquinho máis. E bueno, este era un camiño de cardos que había antes, con lama, con barro, e nós outro sitio non tiñamos para xogar. E os nenos pois xogábamos aquí. Viñamos cos zoques aínda de madeira, do pau de madeira. Eu acordo unha cousa, dos lius, cando había os lius entre os de arriba e os de baixo, que había os de... Aí en Piaia que había a poza aquela, Ai, sí. que a mitad, sí. e pois turnábamos, cando mandaban os de arriba, iba o liu para baixo. Iba o liu para baixo. A cando mandábamos de baixo, iba o liu para Iba o liu arriba. para- É verdade, é verdade. E que era, Unha vez corríamos nós, outras vez corrían outra vez corrían eles. Depende, máis ben... Suso e Antonio son o mellor exemplo de que na regueifa pódese dicir calquera cousa e seguir sendo amigos. Coñécense tanto que se poden botar coplas nas que falen de cando aínda levaban pantalóns curtos, e xa daquela, cando eran ben cativos, sentían que isto do verso lles levaba idea. Esta é a casa onde nacín eu. Desde neno, sempre me gustou un pouquiño o tema de... Non a regueifa porque a descoñecía, pero sí me gustaba o tema da poesía. Calquera libro que vía tal o leía, me caía ben e tirábame pola poesía. A regueifa veu un pouquiño despois. Era habitual que se regueifaran nas tabernas. Sí, porque sempre había algún que lle gustaba, pois, aunque non facía profesionalmente, pero si a taberna, si regueifaba, facía moi ben. Entonces, nós, pois, íbamoslle contestando, eu, por exemplo, iba contestando e dicindo tal e cual, e, bueno, eso foi o inicio
para decir, pois sí que pode valer, que sí que Isto non estamos... está mal. Eu acordo-me perfectamente que onde empecé a cantar, eu o primeiro que vin foi detrás do palco, era un remolque dun trator con unha lona, que además tiña unha amplificación desas das manifestacións. Canto me berrabas, menos oía. Eu que me fixei, o primeiro que me fixei foi nun camiño que había por atrás, digo, aquí encántome eso, largo, e non se entera. Porque claro... Por que? Tiñas medo que che salira mal ou que? Non é igual a taberna Claro. que a tres profesionales que eran, además do milloriño que había. Poñerte diante do público e onde está o problema. Hai que dicirllo a xente por se nadie volo dixo. Cantar, canta regular e po berro Dios que o fixo. Cantar, canto regular e porque Dios me dou así. Ti preguntalle esta xente canto millor que a ti. Pois vou facer como a ti, que non yo nega ninguén. Xa que che gusta esta boria, por vou berrar eu tamén. Pois berra cando queiras, mais aí está botando fume, porque o home do aparato xa che baixou o volume. Un necesita practicar para ser bo regueifeiro, ten que ensaiar. Os regueifeiros vellos din que les ensayaban. Nós normalmente non ensayamos, pero a práctica é o todo. O sea, a práctica nas actuacións, según vas a actuar aquí, alá, outro lado, o sea, vas collendo experiencia, vas ganando experiencia, sempre aprendendo sempre dos máis vellos, como aprendemos nós. Eu, por exemplo, cantei centros de regueifas con Calviño do Tallo, para min foi o meu maestro. Nese tema foi o meu maestro porque foi os que máis cantei con ele. Eu o mellor ensaio que tuve eu foi as pasadas que me dou Calviño. Pero claro, cada día aprendí algo. Porque o aprendía ou me daba pasadas toda a vida. Fixo unha plaza bonita, recuerdo de meus avós. Mais nunca profundiza, mando albañiles vos. O gran Calviño de Tallo, a quen Suso e Antonio recoñecen como mestre, ou Costa de Xaviña, ou o Atrevido de Grixoa, nomes que aínda lembra calquera que pase dos 40 anos na comarca de Bergantiños. E non só lembran os nomes, senón tamén algunha das súas coplas máis aplaudidas durante os seus inesquecibles combates. O enxeño destes homes, a súa rapidez para contestar, a súa simpatía nas respostas, quedou na memoria dos veciños e foi pasando como tradición oral de pais a fillos. En moitos casos, pódese falar de verdadeiras sagas familiares de regueifeiros. Un deses cantadores de sona, Severo Rodríguez, deixou un bo herdeiro no seu fillo José, aínda que agora José xa solo canta a regueifa nas festas familiares. Pero as coplas dos vellos cantadores como o Cadete ou a Leonarda non se lle esqueceron. Estaba a erva, dixo-lhe botelle o cante aí, a Leonardo. Quen será esa muller que apaña erva coa man? E como non encontrou o home do compañero ten un can. E o can do compañero. Dixo eu, non? A vai dixo ela, non che can que che cadela, mira que te gañache ben. Falta-lhe unha como a túa, como a miña xa ten. Mira que eran finos, Eran finos, eso. Bueno, mira, era o chou deles tamén. Pero te digo o que... Cantadores mordantes hoxe non existen. Non. Os regueifeiros, como os boxeadores, danlle moita importancia ao adestramento para estar áxiles no combate. José está retirado disto e non se sente en forma para regueifar, pero ao xuntarse con Fermín todo é como antes, cando calquera detalle bastaba para que xurdira o desafío. Fermín foi de Silva Redonda, marchou para Cristán co Guliso, e fui parar elo porque antes ninguén non quiso. Poche cambiar de rumo, que estás arrimada a unha estaca, hanme dicir agora cando apaña as patacas. Vouche contar unha cousa, e vouche contar de todo. Non sei se as apañarei, que vou indo moi a modo. Conoces este señor, é o meu Faustino. Eu non che sei quen é, que a mí non me importa nada, pero ven con unha visera, máis arrimada a unha vara. Agora está moi contento, con unha vida moi madura, porque há un mozo novo ainda piusa a dentadura. Se puxo a dentadura, guarda que palo vou, hanme de dicir agora, carallo, que lle sacou. Unha rapaza, Unha rapaza. Que había daquela?
Ah, sí. Sabía daquela. Claro, sí. Compra unha, compra outra, compra unha, compra outra, non sabía daquela. Cantábase ben daquela, armábase Era maravilla. Agora non hai. Sería convinte, por suposto, que novos rapaces e rapazas se animasen a regueifar. Da mesma maneira que hai clases de danza tradicional ou de gaita, percusión e demais, pois tamén que pudera haber unha escola de regueifeiros e, por que non, donde os regueifeiros rapaces e rapazas novas, ou non tan novos, se animasen a botar unhas coplas, un patrimonio que temos que salvar, que é moi importante para a comarca, entón habrá que poñerse a traballar xa. Non creo que sean os últimos regueifeiros de Bergantiños, por suposto, estes que temos aquí, sino que seguramente virán tempos mellores para que, de alguna maneira, todos estes rapaces pois collan o relevo, porque non, de todos estes grandes monstruos da palabra que temos aquí na comarca. Hoxe, por exemplo, pois, está tan de moda os monólogos, que é unha cousa que non é como o noso, pero é algo así que surxiu hai pouco. Seguro que hai chavalos que o fan. Eu creo que se o viran, realmente se o viran máis, que salían. Porque é penoso que na provincia da Coruña que seamos nosos, que non van novos. Pero se se canta rap, se se canta hip hop, por que non se van cantar regueifas? Digo eu, non? Claro, exactamente, non está tanto de moda, pero, sin embargo, a regueifa, pois mira, non... a xuventude non se anima. Animátesvos a botarlle unha copla cada un para a ver se conseguimos espabilalos e que se... Claro, exactamente. Sí? A ver, quen empeza? Tú mismo queres empezar ti? Nada, eu. Os dous xuntos non. Eu anima a juventud na beira da carretera, milagro non é ningún como Antonio Val calquera. Como Antonio Val calquera, eu mentiras non as quero. Quero un sucesor meu, porque Antonio xa vai vello. Quen dixetes unha ou máis? Vai, botadelle outra, va. Daquela non hai problema, atende desta razón. Antonio vai abrindo a boca, eu papando no xamón. Vai papando no xamón, que eu mentiras nunca as digo. E ten algo de cuidado e non te metas comigo. Oh, me parece mentira, antes de viros aquí, levo cantando 30 anos, sempre rindo-me de ti. Sempre te riches de min, eu xa o dixen de cote. Antes de marchar da parroquia, has de quedar sin bigote. Ai, vouche dar a razón que eu vou dicir agora, porque eu marchei da parroquia, ti chimparon de fora. Este é Raimundo, un regueifeiro que andivo moitos anos embarcado na mercante. E malia que a vida o levou a escoitar máis rancheras que regueifas, nunca esqueceu nin deixou de botar de menos aqueles tempos gloriosos nos que os seus veciños cantaban nos cabanotes e el, que era un rapaz, os escoitaba ás agachadas. Entonces aí había viña, había regueifa, pero a todo meter, hasta que se calentaba a xente que algunha vez xa ten salida a pau. Non había colesterol como ni nada. Non había, que va. Era pura caña, e despois xa che estaban dando botellas de caña e broa, que non había pan. Acordaste, Fermín? Dabanche caña con broa para que te fora reforzando para cantar a regueifa. Era o que había. O teu tono xa non era o meu da regueifa, non te acordas? Que era distinto. El canta con outro tono, o tono daqui era outro. Vou botar unha pequeniña, pero que non o sinta ninguén, Calama a boca, Fermín, que te vou avergonzar. Estás vello escarallado, non te queres retirar. Bota unha copa, Raimundo, que estamos a terminar, e levanta a copa para arriba, porque temos que brindar. A vosa temática das regueifas, por exemplo, ten que ver coas temáticas das regueifas dos antigos regueifeiros dali, dos vellos, dos que oiades vos? Sigue sendo na mesma temática, é igual. Empleamos os mesmos temas, o mesmo tono de voz para cantar, o sea, que conservamos eso. Nós temos 3 versións, o sea, é unha cantada que facemos lento, temos outra cantada rápida, que é espontánea, máis rápida, e despois é a falada, é como recitar.
Pero, aínda que o ritmo se manteña, non sei, os piques que vos lanzades, pois antes o mellor tiñan máis que ver coas faenas do campo ou ca vida que tiñan antes. Ti eres garda civil, ti traballas na construción, as vosas vidas son distintas. Eu acordo, cando empecé eu, que un deles veu aquí á parroquia a mirar de quen era eu, de que familia, para despois botar máis ali. Estudiaban? Estudiaban. Iso era... Hoxe non, hoxe... Pois non, porque hai moito tema de que falar sin estar continuo. A parte que eu creo que resulta hasta machacón, non? Tes moitos temas, tes política, tes fútbol, tes... non sei. A cuestión é sempre facelo en broma, pero que caia ben e darlle esa simpatía que é o que ten a raíz. Non te rimes moito a min, déixame case respirare, porque hai a gripe dos porcos e podesme contagiar. Eu agora non che falo, veño do lugar da Orente. Non estou falando contigo, falo ca rubia de enfrente. Falas ca rubia de enfrente, neso a min nadie me pilla, porque eu estou ao lado del, vou poñer a mascarilla. Jesús, ti dime a verdad, que todo algo me influi, donde carallo trouxe a peste, que la músico non foi. Ti naceche pequeno e gordo, o pelo non che fai rizos, e ca graxa que che sobra fanse 300 chorizos. Eso dillo a Guillermo, e comigo non te metas, dalle un tiro na barriga, que sea ca escopeta. O home ten un problema, que eu non nacín aparvado, con sumagante bandullo, ai non nada encontrado. El non nada encontrado, Guillermo naciu moi pillo, eu solo lle pediría, Guillermo, quita o palillo. A ver, a túa vida cando eras neno, porque eu sei que fuxes a traballar moi noviño. Contame iso. Pois mira, desde 9 anos marchei por un mundo adiante para a Casa dos Labradores, para servir ali na Casa dos Labradores, porque me fixera falta. Foches de criado para a Casa dos Labradores. Sí. E que tiñas que Ali facer? coñía facer, coas vacas, os teus pavestas, mantelas vestas, cas vacas por un lado por outro, e con elas a corda, que hoxe non van, por aí diante do que debía facer na casa. Cantos anos me dixeches que tiñas? Tiña 9 anos. 9 anos? E ti non botabas de menos aos teus papás, Fermín? E meu irmán, o máis novo, que estaba fora de Suiza, pois, marchou de 7. De 7? Entonces, isto, normalmente, non me valía a pena contarlo, porque logo poñan mal, porque as que pasei non son para contar a nadie, como é que se di, non? Un emocionase escoitando a Fermín. Tivo unha infancia dura e unha vida chea de traballo. Non foi á escola ata que xa tiña 12 anos. Con só 13 aprendeu o oficio de serranchín, un dos traballos máis duros que recorda, no que camiñaba quilómetros polo monte con só un pouco de broa seca e auga. Tamén lembra a dureza do seu seguinte oficio, o de canteiro. A regueifa foi sempre, desde aquelas longas xornadas no monte, unha maneira de escapar á dureza da vida. E a pesar das dificultades, os cantadores desarrollaron un fondo sentido do humor que aplicaban nos combates, nos que, por certo, sempre tiña que gañar un. E cal era o premio? Pois cos anos o vencedor pasou de gañar unha rosca a unha boneca. E máis tarde, cartos. Así, ademais de ser un entretemento, a regueifa converteuse tamén nun xeito máis de gañar a vida. Vos ganastes moitos cartos? Que a regueifa ganastes moitos cartos? Por aí sería... Eu ano 94, porque sempre fui ano comprei coche, e sequeille eu a Mascalviño, sequeille as regueifas 450.000 pesetas. Aí tamén eu con elas saquei, tamén. Eu a máis xel, pero... Saquei 300 e pico mil pesetas. Para cada un, Un colviño, Xa oístes, hai uns anos os regueifeiros sacaban un bo sobresoldo divertindo a xente nos descansos das orquestras ou en calquera reunión festiva. Pero primeiro ían só pola comida e sobre todo pola gloria de ser o campeón da regueifa. Manuel o Fariñeiro foi un dos de máis sona do seu tempo e xa o fora antes seu pai, Estevo Fariña, o Ferrador, outro dos cantadores míticos. Manuel naceu nunha familia de ferreiros e regueifeiros e desde neno aprendeu os dous oficios. Como moitos dos seus compañeiros, tamén el levaba as coplas no sangue. Meu abuelo tuvo 11 fillos e 10 homes. Xa era ferreiro.
e cantou cunha reja da armida, e dixolle a reja tiña 2 fillos de solteira. E dixolle a reja, os filliños do forreiro, cansados polos camiños, andan chiños de fama cansados polos camiños. E dixo, os filliños do forreiro son vos honrados, que foron feitos na cama e os teus trazos valados. Eso buscas unha palabra, sales por unha, buscas outra, pero a última xa tens que ter buscada. A última palabra é que hai que ter xa en cabeza, co que queres decir. O atrevido díxome que lle compraron un fouciño ao meu pai, que se vira con o meu pai na jolada, pero que lle compraron un fouciño a que non cortaba nada. Esta maneira de improvisar rimando non é exclusiva de Galicia. Dase en moitos outros lugares do mundo. En Brasil fan os repentistas, na Argentina os payadores e en Portugal os cantadores ao desafío. En España tamén hai, desde os versolaris do País Vasco, os troveiros andaluces. E ata na China ou no Sáhara cultivan esta auténtica arte da palabra. En Galicia regueifouse con distintos nomes en diferentes lugares, pero se hai un no que a regueifa se mantivo viva e creou afección, foi en Bergantiños. Voucho decir enseguida, a máis diante desta xente, se tendes algún respeto, canta educadamente. Parece mentira, Fermín, do dereito a mar do revés, pero ti a educación, donde carallo é tes? Xa que falas desas cousas, eu domingo vou a misa, teño no pelos da cabeza, e manda a punta da pixa. Domingo vai a misa, quero-lhe como un irmán, que se leva ben con cura e falle de San Cristán. Non te fir de Fermín, que che vou dar a razón, que vai xuntarse co cura, fodelle a recaudación. Fun San Cristán moito tempo, de nombre chamo Fermín, fun San Cristán moito tempo e aprendín o latín. Polo home ten razón, non lle mire lo refaixo, a según te la cabeza, pois así estás por baixo. Ti non te metas comigo, nin te quero acompañar, que tes homes ovelleiros, tendes moito que rañar. Decían que os regueifeiros de antes que eran máis, a ver, como digo, máis brutos, que decían Máis brutos eran. Brutos eran porque, mentes que había xente menor, ainda non tanto, para despois, cando non había, pataban de duro, e igual lle daba a falar do cousa, podía outra. Nos ainda son brutos vos, Pataban duro. Agora os quedamos. Non é mentira ningún. Pataban duro. Ainda decimos algunha carallada que sale ben, pero daquela empezaba unha vida que me falte diola, se non terminaba o hecho, había unha cadena que nin Dios. Eran moitos. Non damos a talla con eles, non damos a As talla. regueifas de antes duraban máis tamén. Xa has empezado ás 9 da noite hasta no outro día ás 9 da mañá. Hasta pola mañá. Iba xente para a misa. Ás 5 da tarde. Hasta as 7 da mañá, que me falte María, se paraba. Eran 4, Iba xente para a misa ou 6. Eran 4. Ou 6. Descansando. Depende. 2 e outro... Alguna vez xa había 6. E iban no outro día xente para a misa e te lo estaban contando. E a decirse esas cousas tan duras ás veces non acababan enfadados. Pero a xente non marchaba, que xa un nago. Digo, non se acababan enfadando. Cando se dicían esas cousas tan tremendas. O enfadar tiña 2 traballos. Se vas a unha regueifa non podes enfadar. Daquela non vale feira. Se vas á feira das bestas, sabes que levas patadas, eso do cuento. Como é eso? Se vais á feira das bestas, sabes que levas patadas. Tens que levar patadas. Eso é verídico, Tate que lado, Guillermo, conócete hasta os pés, aunque botes 30 anos, non te saques de quen és. Si se sabes que non sabes, cousiña que lle requeres, andas polo mundo adiante, pero xa nadie te quere. Porque agora é bo velliño e arrimo un bon balado, pero a ti, se Dios quere, non quero estar arrimado. Cálame a boca, por Dios, non seas tan galopín, e non te chames máis vello, que és un ano máis cremín. Como vos levades cos regueifeiros vellos? Ides os sempre, 4? Eu baixo do escenario, e para mí son compañeros, son o que se dixo arriba, o que se fixo arriba, eso queda olvidado, en canto baixa na escalerilla para baixo. Recórdame de alguna anécdota de estando en Lugo unha vez, e unha señora cando marchamos dice, pero e vos ides xuntos no coche para Coruña? Pois claro, como despois de todo o que vos dixeste. E agora, pois sí, como viñemos igual.
O vamos a ver, Jesús, aténdeme a consecuencia. Mira ben pesta cabeza, non hai máis que inteligencia. Parece mentira, Antonio, nin na leira nin na chousa. Po dentro desa perola, nin inteligencia nin outra cousa. Naciu aquí en Fruxán, sempre foi un tipo duro, debe de lo comprender. Aquí sempre foi o máis burro. Ti eras un labrador e que eu non son tan atrevido. Tiñas unha vaca sola e non nadabas mantido. Eu nunca fui labrador e aquí a máis no outro lado teño aquí a carreira de arquitecto e encima de abogado. Oh, me parece mentira que o digas ben sabida. Pois se ti defende o pleito, vou pa trenar toda a vida. Vas pa trenar toda a vida, amigo e compañeiro. Dillo aquí aos veciños que te quitou de Teixeiro. A ver se di la verdad, aquí non é tanto traballo. A ese te posa berrar, basta cantar o carallo. Non te canta quitar de Teixeiro, que a verdade algo requere. Polo traballo que fixen pagoume a túa muller. Foche por miña Teixeiro, ando veches polo centro. É como chivir unha pinta, Marta, tu de ti pa dentro. Como se sabe que un gana unha regueifa? Bueno, eso sí que é o de antigo, era público. O público dividíase, bueno, que pasaba co público? Pois que tampouco era moi legal. Porque, bueno, o que tiña máis veciños, pois era o que ganaba. Ai, claro. E había algún que por terco non ganaba nunca, aunque moitas veces se merecera. Non me parta nun con rayo, non te tires tanto a fondo. Guillermo da Rabadeira canta contigo o lombo. Se te leva o lombo ata de comer un rayo, tiro de un embalado a vas mandar po carallo. Non é vergonza ninguna andar bailando no tanco. Como me cabreo, non me vas pa Coristanco. Antes que te calves ben e te mandar pro inferno, a ti a máis a Jesús, e máis Antonio e máis Guillermo. Non vos vaias enfadar, que isto non vos costa o carto. Pero xa tendes unha edad, pode vos dar un infarto. Ese é o que ti querías, esa min tanto me dá. Se hai un pouco Jesús, rite da terceira edad. Tamén che digo unha cousa, non che miro mal as beiras. Tá o cementerio cerca, podes morrer cando queiras. Pois daquela vas diante. Corazón do meu amor, eu fajo de San Critanga, fajo de enterrador. Oh, que non morra, Guillermo, atendeme esta razón, porque indei ter un problema, non me collen no caixón. Estou mirando de redor e non quero ser dos primeiros. Levo unha hora cantando aplaudido a regueifeiro.